A nosa querida terra alberga unha civilización que día e noite se move, que día e noite consume, que día e noite traballa e que cada vez máis rápido precisa explotar os recursos que nos dá o planeta. En Galicia somos testigos deso. Prospeccións mineiras, plantacións de eucalipto como nunca antes houve, e unha cantidade de parques eólicos que poden vir fai que un recurso tan valioso o que contamos na nosa terra este en serio risco. Un elemento tan importante como é a auga dá a vida aos hábitats máis prioritarios do mundo. Os humidais. Neste ano 2022, Ecoloxistas en Acción percorrerá toda Galicia buscando aqueles tesouros, aquel patrimonio natural, aqueles hábitats prioritarios esquecidos, hábitats que albergan o elemento máis importante que contamos en Galicia, a auga. Hábitats que favorecen para combatir o cambio climático. Hábitats que son, ademais dun recurso hídrico, controladores de inundacións, albergan unha gran biodiversidade. Tan só conservamos un cuarto dos humedais que había en Galicia fai 100 anos. Por eso, esta campaña é tan necesaria e é tan ambiciosa. Porque temos a obriga de proteger o patrimonio natural, porque temos a obriga de preservalo para as xeracións vindeiras, porque temos a obriga de deixarles un mundo mellor. Humedais para a vida. Desde Ecoloxistas en Acción. Bueno, despois da pequena presentación, eu vou presentar aquí, non me vedes ben. Era unha pequena presentación pois dunha campaña que arrancou este ano e que creemos que é moi necesaria, non? Como dicíamos no vídeo, queda só un cuarto dos humedais que había fai 100 anos e ao final ten unhas ventaxas, é un tesoro que temos aí a nivel de biodiversidade, acumuladores de auga, son combaten o cambio climático, en moitos casos son acumuladores de CO2, como poden ser as turbinas e demais. Decíamos aí no vídeo que íbamos a percorrer Galicia este ano, creo que temos traballo agreo para un par de anos tranquilamente, temos feito a provincia da Coruña e ainda estamos traballando nese informe, é certo que presentamos un informe con todos os humedais no resto de Galicia para que os protexan, todos os humedais que vistes aí nese vídeo non ten ninguna figura de protección. Hai unha
un catálogo de humedais da Xunta de Galicia que se regula polo decreto 127/2008 que é para proteger os humedais. Pois ben, nese catálogo, en vindo en Galicia, que a auga que temos, só hai 6 humedales con esa figura de protección ou recollidos nese inventario de humedales. Entón, con ese dato demoledor, unha rede de natura que para o patrimonio natural que en Galicia nos parece moi pobre, nace esta campaña. Como nace a campaña? Nace por unha problemática que temos e que sufrimos e que nos parecía moi necesario poñer para o noso patrimonio natural e, sobre todo, e máis importante, nace da man de colectivos que están a nacer por unha transición enerxética. Está habendo moitas asociacións novas que están poñendo en valor o seu territorio. Entón, o que fixemos desde ecologistas, da man destes pequenos colectivos, nos axudaron a encontrar ese patrimonio natural. Con Roibal, que falará despois con vos, fixemos unhas tomas de dron, porque a vista de páxaro esa magnitude do rico patrimonio natural que temos, nesas estamos. O informe se presentou en outubro na Xunta solicitando unha proposta de inclusión nese inventario de humedais. Só hai 6 humedais, son humedais costeiros, pero non hai ningún humedal protegido de montaña. Hai directivas europeas, como a Directiva Marco de Auga ou a Directiva 943 de Augas, que sí que regulan este tipo de ecosistemas para poñeros en valor e lles dá, digamos, unha importancia relevante, pero desde a Administración Autonómica parece que botamos a vista para outro lado e nos estamos cargando o patrimonio natural. Como decía a compañera, con proteccións mineiras, con plantacións de eucalipto, que estamos encontrando en cada humedal que vamos unha plantación enorme de eucaliptos, e agora hai unha nova amenaza non tan silenciosa que é a avalancha de proxectos eólicos que está habendo en Galicia con a transición enerxética. Que ocorre na transición enerxética? É necesario para combatir o cambio climático? Sí, é necesario. Pero o problema de Galicia é temos o tamaño que temos. Somos a 10ª potencia de Europa en sector forestal. Somos o maior productor lácteo de España. Temos 185 parques eólicos instalados nos emplazamientos con bastante potencialidade, non? A nivel eólica. Que nos queda? Arrimar esa implementación de eólica ás vivendas, donde hai vivendas, a xente do rural galego bebe de mananciais, e eses mananciais do rural galego venen dos nosos humedais. Entonces, este é o traballo, continuaremos ao ano que ven coa Corrección Pontevedra, Lugo e Ourense. Despois temos que ser conscientes dunha cousa que hai na Galicia. Galicia temos unha singularidade que non se dá tanto no resto da península, que é a nivel geológico, non? Nos parece que temos agua por doquier, que faz un cobo na terra e tes agua, pero non é realmente certo. Galicia depende moito das precipitacións para ter agua. De onde sale a auga da veciñanza ou de onde sale a auga das vilas? O ciclo da auga. Chove, eses humedais cárganse de auga e deses humedais, na gran parte, nacen ríos, nacen pequenos regos que van a embalses, nacen os mananciais dos veciños. Entón, se nos queda só un cuarto dos humedais que temos e o cuarto que nos queda non o protexemos, seguimos facendo minería, seguimos plantando eucalipto e facemos unhas obras para meternos colosos de 200 metros e nos quedamos en humedais, podemos atoparnos nunha vila, pois o problema que acaba de contar por días en Lisboa, unhas riadas por unha vila, porque, o que falábamos, os humedais son acumuladores de auga, de biodiversidade, e temos un patrimonio natural en Galicia único, moi potente, e que temos que cuidar entre todos e todas. Por darnos un dato, hoxe vamos a falar cada persona, falou eu, presento un pouco da campaña, falará Roibal para que vexades como está ligado o patrimonio arqueolóxico con estes humedais, o sea que desde fai tiempos inmemoriales daban moito con estes humedais. Vai nos falar tamén Mar da súa zona, é a presidenta da asociación San Epólogo da Gracia Montexado. Ali tamén hai uns humedais, pequenos regos que baixan por o río Arcés, que é de onde bebe Coruña, porque ao final o río Arcés abastece a que é a presencia de. E tamén nos falará Fernando Bandín, que é conservacionista, é unha eminencia na materia de tema de humedais, porque nos encontramos con unha zona que adela a zona de Betanzos a Maños do Deo. Ahora mismo, esas brañas que están sin ninguna figura de protección, que están nun caixón a que de natura, ten 2 vías favorables do parque eólico. E desde esas humedais nace o río Mendeo, e hai 3 captacións de auga veciñais de vilas como Onza, Curtis ou Cesuras. Entonces, os humedais están en risco, e creo que a labor nosa como ecologistas e da man dos colectivos veciñais, pois o traballo que vamos a facer é este, intentar poñer en valor os humedais, instar a Administración Autonómica que os proteja, e ao mesmo tempo este informe vamos a facer unhas pequenas modificacións buscando nacementos de ríos, buscando captacións de auga desas vilas, meter unha adenda neste informe en
inclusive presionar a augas de Galicia a que fan uso das súas competencias e protexa a auga. Como ben decía Isa, a auga veciña que podemos ter en vilas ou cidades é a auga da traída. O rural galego non bebe desa auga. Entonces, ao final, esas restriccións que as está vendo en auga que está regulada. Pero que Galicia somos unha población moi españada no territorio, hai moitísimos núcleos de población pois por esta singularidade, porque temos moitos manantiais, temos moita auga subterránea, como é unha zona granítica, calquer vibración que lle metamos ao granito podemos ter un risco de perder a auga. Entonces estamos nun momento moi propicio e moi necesario para pôr en valor estes humedais. E nada, temos aquí un pequeno vídeo con as tomas que fixemos dos humedais máis, digamos, impactantes, que nos impactaron ao menos. Trátase de, sobre todo, as morañas do Torrero de Montexano, as morañas do Deo, que nos falará Fernando despois, que é a zona, digamos, alta de Betanzos, do bebé Betanzos. Temos joyas como pode ser a araña da Serra de Santa Comba, que é o brezal atlántico máis grande que hai en Galicia. O brezal atlántico é un tipo de braña, pero pola acidez que ten ese suelo, ten a peculiaridade o brezo, que é como unha especie de moi similar ao toxo que ten de color rosa, seguro que este por aí crece como humedal. Temos tamén a braña da Calzada en Zas, que colle dúas vaguadas, é unha braña moi grande. E despois temos a zona de Beñoreu, que é de Outes, temos as brañas de Baladares, e temos unha zona que lle chaman Banzas, tamén con día favorable dentro do proxecto eólico, donde nacen pequenos regos, e un deles baixa por un bosque atlántico que lle chaman Santa Leocadia, donde hai estudios que din que, a pesar de ter un tamaño pequeno, é superior, digamos, o valor ecolóxico que ten, é superior ás propias fragas do Ebro. Entón, encontramos uns tesoros que queremos compartir con vos no seguinte vídeo, e a continuación falará Manuel Rival de como está vinculado o patrimonio arqueolóxico cos humedais, falará máis da zona de como pode afectar a Coruña, e despois o noso amigo Fernando Gatti. Vale, moitas gracias a todos e todas.
representante de Veciños por Rural. Veciños por Rural é unha destas asociacións que saliu agora baixo a emerxencia, non, destes parques que nos veñen a invadir toda o noso rural, prácticamente. Eu, ademais, tamén formo parte de Salvemos a Valdebarce e o Montexano, que é a miña compañeira, colega Mar, que ademais teño a mala suerte de que donde nacín poño un parque e donde vivo agora poño outro, non? O sea, cóñome por todos os lados. Bueno, nós, o gallo da formación das nosas asociacións, o que fixemos foi intentar ver as estrategias que podríamos facer para con criterio e con certo argumento poder rebatir un pouco estes proxectos industriais tan dañinos. Entonces, as nosas asociacións o que fixeron foi, de certo modo, foi un pouco tentar revalorizar un pouquiño todo o patrimonio, tanto cultural como natural, que temos nas nosas aldeas. Galicia é un sitio magnífico, non? É un dos sitios de Europa onde máis restos arqueolóxicos hai por quilómetro cuadrado, unha densidade similar a de certas partes do Mediterráneo, como pode ser Grecia ou Italia ou por aí. Entón, aquí é o de sempre, é unha cousa minusvalorada e que realmente aporta un valor cultural que algún día se debería ter en conta, debería ser apreciado. Bueno, eu tuve a sorte de poder acompañar a Roberto toda esta temporada co tema de facer esta campaña dos humedais da Coruña. Eu sou o piloto dese tron que se move con tantas espaventos e tal, e ainda teño que ir pillando o toque, pero foi unha experiencia maravillosa, non só porque tuvemos a sorte de poder ir acompañados tamén de xente que controla polo tema da biología, e senón tamén porque decatamos, e esa é unha das miñas grandes aficións, non? De que todas as brañas, en todos os sitios nos que íbamos, hai unha relación importantísima co tema do patrimonio, non? Sobre todo cos humedais, cos que están nas terras altas, non? Bueno, agora máis ou menos queremos poñer así, sin entrar moito en detalle, sin tampouco facer unha cousa demasiado técnica, ni moito menos. Quero deixar claro que eu non son arqueólogo, sí que son técnico de turismo, bueno, sí teño un grado de historia e tal, pero non me dedico a isto, non é simplemente algo como aficionado, como moi aficionado, e tal. Pero bueno, para poñernos un pouco en posición de como é esta relación entre estas zonas húmidas, repito, sobre todo as zonas altas, non estou falando de alta montaña, só estou falando dos vales que hai por aquí por cerca. Falábamos antes de aquí estas brañas, o Xalo, 600 metros de altitude, ou incluso as brañas do Espindro, que é onde vivo preto, que tamén anda sobre esa altitude, non, 500 metros. Bueno, para explicarnos un poquinho onde ven esa relación, claro, obviamente, os seres humanos aproveitamos as zonas húmedas, os nacementos das fontes e dos ríos para empezar a asentarnos, non? As pistas que temos de asentamentos en Galicia, non? Xa non falo nin do mundo atlántico, nin da Península Ibérica, nin tal, só centramos un poquinho aquí nesta zona, pois remontanse ao Paleolítico, non? As primeiras vías de comunicación que os humanos aproveitamos realmente foron feitas e construídas polas manadas de animales que iban atravesando as serras, sobre todo polas cimas das serras, o que chamamos as vertentes, non? Os vertedoiros das augas, onde os ríos verten as augas dun lado para o outro. Entón, esas eran as primeiras vías naturais de paso que aproveitaban as grandes manadas de herbívoros, sobre todo dos urros, estamos falando de fai moitos miles de anos, e que os humanos aprendimos a seguir cando éramos cazadores-recolectores e necesitábamos perseguir esas manadas para alimentarnos, non? É moi curioso como foron os animales realmente os que primeiro fixeron as vías de comunicación por aquí, por estas terras, non? Pero, bueno, ten lógica, como a mí sempre me acordou o conto este de como falan antes, como digo os vellos, non? De que antes, cando querían abrir unha carretera, collían unha burra, soltábala, e abrían a carretera para onde iba a burra. Pois, isto é o mesmo, non? Os animales sabían apartar dos barrancos, sabían coller as costas menos empinadas e, sobre todo, apartar das zonas húmedas e das brañas nas que podían quedar afundidos. Pero, ao mesmo tempo, interesables moito circular por esas zonas porque precisamente nesas zonas altas, nesas brañas, nesas cercas dos humedais, nesas concas, era onde existían os únicos pastos que podrían alcanzar. Aquí en Galicia
realmente, hasta que apareceu os útiles de ferro, foi prácticamente imposible poder traballar na zona dos vales. A espesura vegetal que existía, pois, coa tecnoloxía esa tan básica que tiñamos, sobre todo ao principio do ciclo agrario, non? Hai que falar do ciclo agrario porque realmente foi a primeira vez na que os humanos nos fomos a sentar a esas zonas altas, non? A esas cubetas abrigadas, eses nacementos dos ríos. Por qué? Pois o que eu falaba de antes, non? A tecnoloxía que tiñamos naquela época, que era moi simple, basada no pau, nas pedras, pois era o que había para acabar. Entonces, solo os terrenos cerca dos humedais, que eran de terra máis blanda, máis lixeira, pois eran os adecuados para empezar nese comezos do ciclo agrario, para empezar a plantar as primeiras, a facer as primeiras colleitas, non? Que era un cereal de inverno que, bueno, que tamén era, que se daba moito mellor na zona das alturas. Ao mesmo tempo, é o que decía, os pastos que había ao lado das brañas fixo que se empezara a asentar ali pois, un poquinho tanto a agricultura como a primeira gandaría, non? Si, tamén moi simple. Bueno, é moi curioso porque esas xentes empezaron a establecer, entonces empezaron a facer a súa vida por ali. Entonces, o que pasou? Tamén morrían ali. Entonces, aí é onde entran falábamos do ciclo agrario, realmente os protagonistas do ciclo agrario foron os constructores dos dólmenes, non? E das mamas. Aí é cando empeza o megalitismo, non? Pois, realmente, as mamas estaban colocadas, construíronas por encima desas liñas de tránsito, desas antigas liñas de tránsito, e ademais foron tan importantes, por eso é tan importante, por eso podemos decir que aí é onde se inicia por primeira vez as primeiras tentativas de control da naturaleza salvaxe, pois por medio dunhas coordenadas comprensibles por ser humano, non? Que eran precisamente esas mamas. As mamas eran enterramentos funerarios e ao mesmo tempo eran construcións artificiales nas que xa empezábamos a determinar e a deixar nosa marca no terreno, non? Esas mamas normalmente seguían esas liñas de tránsito e esas mamas tiñan unha característica moi importante, non? Que era que normalmente tiñan unha relación visual entre elas. De mama a mama podías ir seguindo o camiño por encima da serra, por encima deses vertedoiros, pois vendo o camiño e vendo como iba esquivando eses barrancos, eses obstáculos xeográficos imposibles de superar esa xente. Estamos falando de que non había nin tecnoloxía ni siquiera para facer pontes, non? O mellor podes ter unha tabla aí ou que fora, pero non unha gran ponte que pasar o gran río. É moi importante esa época, non? É o tema das mamas, porque se xa falamos de que encima foron os primeiros intentos de máis ou menos ordear o espacio, ese espacio salvaxe dentro de unhas coordenadas comprensibles para os seres humanos, tamén a partir de aí é cando empezase a crear os espacios funerarios en sí, non? As mamas como enterramentos, pois tamén simbolizaban un pouco ese paso a outro mundo, non? Naqueles tempos, esas liñas de paso, esas dorsais entre as montañas, aparte de xurdir camiños, tamén era unha especie de límites de territorios, pois entre as tribus, non? Eran os límites de territorio, por un lado cazaban uns, por un lado cazaban os outros, por un lado asentaban os uns, e por outro lado asentaban os outros. Pero ao mesmo tempo, para eles tamén era unha especie de liña e de límite, pois, místico, religioso, non? Eles, a súa sociedade, cando morrían os seus familiares, marchaba para algún lugar, non? Para algún lugar que eles non sabían. Entonces, era tamén ese límite, esa fronteira entre o físico e tamén o místico, non? Eran as fronteiras do outro mundo. As brañas, normalmente, representaban esa fronteira, non? As brañas, pois, por culpa dos procesos químicos que naqueles se producían e tal, pois, de vez en cando, víanse luces, cousas, non? Que eles, claro, interpretábanos daban un sentido, pois, máxico, non? Por eso, as brañas, nese sentido, pois, convertíronse nese portal, non? Nesa porta hacia outro mundo,
que tan importante foi na nosa tradición que incluso pues, chegou máis adiante a Edade do Ferro, 2000 anos despois, ou incluso chegou, pois, como se di, conxelada, máis ben, no folclore, pois hasta a nosa época. En moitos casos, hai moitas brañas, moitas lagoas que teñen o folclore ou o mito da cidade asudagada, non? Pasa por moitos sitios de Galicia. É moi probable que esa sea unha antiquísima referencia, pois a unha habitación do lugar, pois, fai moitísimos anos. Bueno, claro, nós, seguindo falando desto, non? Poñemos un pouco en contacto que pode aparecer por aí, damos conta de que a día de hoxe o tema das brañas, sobre todo, moitas delas, agora vamos falar de dous casos en concreto, non? Moitas delas, esas brañas, aparte dese valor biológico, ou sea, ese valor natural que teñen, pola biodiversidade, flora, de todo, pois tamén teñen relacionado ese valor cultural tan importante. Porque é moi probable, pasa en moitos casos de que, sobre todo as brañas que se quedan agora, como decía Roberto, quedan un 30 ou 40% desas brañas. Esas que quedan, a maioría dos casos, é porque quedaron nas zonas máis remotas. As nosas, as do Monte Xalo, o Monte Xalo, hasta fai prácticamente 40 anos, non vivía ninguén no Xalo, non? Entón, foron ben vivindo. Entonces, quedan moitos restos arqueolóxicos nesas zonas, moitos que carecen absolutamente de ningún tipo de protección. Sí que hai unha lei de protección, pois a lei de protección cultural, non? Pero realmente non se protexen porque non se visualizan. Con Roberto damos conta de que encontramos túmulos, encontramos petroglifos, encontramos incluso outros exemplos do megalitismo, agora vamos falar deso, pero realmente o que nos dimos conta é que ningún ten ningún tipo de protección, non? E máis, moitos deles están recén destruídos por esas mesmas plantacións de eucaliptos que están metendo aí as brañas. Entonces, as brañas e os humedais, o valor é impresionante, e non só polo tema natural, sino polo tema arqueolóxico tamén, non? Por que o sabemos? Bueno, quedan, é o que vos digo. Por exemplo, vou vos falar agora das brañas do Torreiro. A braña do Torreiro está no Xalo, non? Está arriba no Xalo. Xa nos chamou moito a toponimia, non? Bueno, a toponimia é esencial, é unha das ferramentas máis importantes que temos ahora mesmo para ser capaz de identificar lugares nos que sí que houbo restos arqueolóxicos, porque realmente a toponimia sí que fosiliza moitas veces os usos do terreno, do territorio, e máis o significado en si dele, non? Entón, nós temos as brañas do Torreiro, xa nos chamaba a atención o Torreiro, digamos, pues ten que haber unha construcción ali e tal. E, efectivamente, desde logo de documentarnos moito, pois damos conta que a braña do Torreiro, pois, xa salen uns documentos no siglo X e XI, no que falan os condes de Traba como ese terreno pertenecía a eles, e como aí, pois, por eso, probablemente, na zona do Xalo, un par de castelos, o castelo de Faro. Faro era a provincia da Coruña na Idade Media, non? Era un terreno heredado da zona dos Ártoros. Entonces, ali era unha especie dos límites, non? Realmente, casi hasta o ano 1800, a provincia da Coruña chegaba hasta Carral. Ou a provincia de Santiago, non? Cando éramos as 7 provincias galegas. Entonces, aí xa encontramos documentación acerca disso. Despois que xamos a explorar, damos conta de que xusto nas brañas encontramos unha zona espectacular. Nesas brañas do Torreiro que ocupaban unha gran parte do Xalo, que son tan importantes porque ademais son o berce, é un dos berces do río de Carballo, como se chama, do Allós, non? O río Xalo é bastante importante. Entonces, aí damos conta de que xusto na zona das brañas aparecía un montón de restos arqueolóxicos que nos falan deses inicios da paisaxe cultural de Galicia. É increíble. Encontramos mamos xusto no medio da brañas, unhas mamos moi grandes, non? Que gracias a que se moveron un poquinho desde a administración se puderon catalogar, pero ao mesmo tempo a nosa sorpresa foi que apareceron dúas estacións de petroglifos, non?
Os petróleos que hai aquí por esta zona de aquí arriba, por culpa da calidade do granito, pois non son os espectaculares que hai pola zona do sur de Galicia, de Santiago, para baixo e tal, con tantas figuras e tal. Aquí máis ben, realmente aquí son caviñas, que son unha especie de buratiños que se fan as pedras, e que, bueno, agora non paro a intentar contarvos o significado porque hai moitas teorías e teño moitos. O que sí é que hai moitos autores que falan que moitas delas poden ter unha representación, digamos, para favorecer a fertilidade, non? Entón, damos conta que ali arriba, nas brañas do Torreiro, hai esas dúas caviñas que fan relación á fertilidade, probablemente, pero que ademais temos un gran refuxio que seguramente foi un refuxio xa usado no tempo paleolítico. Fai 7 ou 8 mil anos o nivel do mar, unha glaciación aquí fai 10 mil anos, non? En toda Europa, que fixo que o nivel do mar estuvera moito máis baixo que está na actualidade. Entonces, é moi probable que a maioría da xente en temporadas estivais estuvera máis cerca da línea de costa, e nas temporadas de inverno subira, ou ao revés, nas temporadas de verano subira as montañas do Xao, porque ali eran os reservorios de caza, non? Pois, precisamente, como eso fixeron durante moitísimas generacións, demos conta de que ali había refuxios nos que se podían refuxiar durante esas temporadas nas que apartaban da base, non? E viñan había 3 meses ou 4 a cazar, ou o tempo que fora a cazar o xalo, pero que mellor, ao mesmo tempo, tamén nos demos moita conta de que hai tamén referencias hacia cara á natureza e cara a solucionar esas problemillas que se iban pasando, como é que, por exemplo, esa xente, non? Os cazadores-recolectores especializamos un pouquinho no tema da caza, entón eles máis xeitos cazar os cervos máis xóvenes, non? Entón, eso provocou durante épocas por certas crisis poblacionais dos animales. Entón, eles que facían? Recurrían un pouco á maxia, non? Para intentar invocar aos deuses ou a natureza para solucionar esos problemas. Nese sentido, temos un exemplo moi chulo ali no Xalo que se chama o Barboto da Vella, non? O Barboto da Vella é unha pedra moi grande, ten forma, por un lado ten forma dunha bosta e por outro lado ten a forma dunha corna dunha cerva. Esa pedra ten un fortísimo folclore asociado que perdurou hasta os anos 70. As parellas de Carral, de Celas, de por aí, cando non eran capaces de ter fillos, arrimaban, salía a realizar o acto sexual pensando que iba a funcionar e que era unha especie de favorecedor de tal. Entonces, xa temos todos eses, empezamos a xuntar todos eses elementos con que realmente damos conta de que as brancas que era moi importante, non? Por o seu devenir e sobre todo tal. Despois, outro sitio no que temos así, bueno, claro, a ver, é que non me quero liar que non trexo un guión feito. Outros dos sitios máis interesantes tamén, porque podemos encontrar moito patrimonio relacionado coas brañas, é na zona da Laracha, non? Na zona da Laracha é unha zona que é entre a Laracha e Maíz Cerceda, aí chamase as brañas do Espíntro, aí eso é unha das brañas máis espectaculares que podemos ver. Tamén é un berce de outro río, que é o río Lenguelle, aí sale moitísima auga, é un sitio dun estado de conservación que hasta fai, desde que coñezo eu, fai 5 ou 6 anos, foi moito para atrás. Pero aseguramos que fai 5 ou 6 anos era espectacular. Aí, a toponimia, xa nos empeza tamén a falar de que é un sitio moi antigo. Porque incluso o Espíntro podemos relacionar na mesma, digamos, na mesma raíz léxica preindoeuropea que é o do Monte Pindo en Carnota. Pero que o curioso é que ali temos un sitio que hai unha gran pedra da Valar, e a pedra da Valar máis grande que é na provincia da Coruña, máis grande que é a da Barca, que lle chama a Cabirda, non? Pois esa pedra xusto está situada nunha finca que se chama a Carnuta. Carnota, Espíntro. Investigando, por aí damos conta de que Carnota e Carnuta é moi probable tamén que veña da mesma raíz prelatina, pois que Carnutes de Francia, que era unha das zonas, era o bosque sagrado dos druidas, non? Entón, está falando dun sitio moi importante. Pero o máis curioso é que esas brañas do Espíntro están situadas nunha zona que se chama Roriz, non? Roriz tamén é o veño dunha parroquia que se chama Rodís, con D,
Entonces, Rodis erroris, a mesma raíz, a raíz é romana, significa evento de roda. O sea, estamos falando de que é un sitio onde que, moi probablemente, houberamos estruturas circulares. Pois, exacto. Aí temos dous dos últimos círculos líticos que se encontraron no país últimamente, non? Hai só 40 ou 50. Un chamase Portaleiras e o outro chamase o Monte da Mera. Bueno, non me quero enrollar máis, que é o tempo para os demais. Só quería explicarvos que realmente estes humedais, sobre todo os humedais que quedan nas zonas altas, xa non só é que teñan un valor excepcional como reservorio do medio ambiente e de tantas especies botánicas de todo tipo, non? Sino que ao mesmo tempo tamén é un gran reservorio de patrimonio a día de hoxe, que é un dos lugares onde podemos empezar a interpretar eses inicios da paisaxe cultural de Galicia, pois que ven desde tan atrás, desde o Paleolítico. Bueno, non me enrollo máis, gracias por todo. Se tens alguma pregunta, por suposto que encantado de contestaros. E se non paso a Mar, a miña compañera. Boas tardes, xa quedou ben claro que son Mar, veño da asociación Salvemos o Val de Barcia Montexalo. Primeiro decir por que apareceu a asociación, pois como estamos todos dicindo, porque de repente nos encontramos amenazando o noso rural por estes macroparques, macroeólicos, e macroembalses, e macro todo, porque o problema non é que sea uns eólicos para servicio. Estamos vendendo a moto que necesitamos renovables, paso a transición ecolóxica, todo moi ben, pero non a este nivel, porque nos están invadindo toda Galicia, toda España, sin pararse a pensar siquiera eso, ni nos veciños, ni na saúde, en este caso máis grande, a auga. Nos empezamos por eso, porque, bueno, o perito de turno chamounos para ofrecer un aluguer, non sei chamar xa que palabra, irrisorio, que hai por aí tamén leyendas urbanas de que se nos poñen ricos, a que lle cae un eólico no monte, para nada. E a partir de aí, pues, naceu a asociación, empezamos por, evidentemente, primeiro defendernos de todo isto, pues como? Pois con xente como Robert e como Ruibal, como outros que non están aquí, que nos biólogos todos aficionados, de feito sempre digo de broma, pero lle damos as gracias aos peritos de turno por nos ter xuntado, porque estábamos anestesiados en Galicia últimamente. Daba igual, todo bueno, con nos non vai, bueno, pero de repente, a mí, polo menos, a mí me pasaba fallamos co idioma, non? Eu era bilingüe, pero de repente, cando me quixeron quitar o galego, me revirei. E me está pasando igual. Eu apreciaba o que tiña, pero bueno, estaba aí, estaba ben, pero non... Pero ahora que realmente me queren quitar, e a este nivel, sí que non quero que me quiten nada. Entonces, por aí surxiu a asociación, te vas dando conta que, bueno, para mí o Xaro sempre foi máxico. Eu son nacida de Culleredo, desde Culleredo temos unha imaxe do Xaro, non sei se alguén sabe esa lenda, que hai un papa dormindo, hai o perfil do Xaro e tal cual un papa acostado. Para mí sempre foi máxico. Despois casei para Carral, entonces todavía se quedou máis cerca todo o que é o Xaro. Ahora mesmo, despois, te vas dando conta que somos, pois, non sei como chamar, despensa todos estes vals da Coruña durante moitísimos anos, porque son terras moi fértiles. Fértiles gracias a estas aguas que nos nacen deste Xaro, que vai para o val de Barcia, que vai para o val da Beira, que non sei se coñecedes Celas, todo a zona da Laracha tamén volve ser outra zona moi fértil, e todo gracias a estas aguas que nos nacen no Xaro. O máis coñecido que podemos ter do Xaro son o Anllóns, que todo o mundo nacido, ríos nacidos no Xaro, todo o mundo decimos Anllóns e dices Ponteceso. Pois Ponteceso non onde acaba, pero nace no Xaro. Non está protegido en todo o seu recorrido, só está en Red Natura no final, na desembocadura. Unha cousa que non se entende porque un río terá que protexerse en todo o seu recorrido para que realmente chegue a desembocar limpo e sano.
para esas aves e para todo ese reservorio que hai aí. Despois temos outro río que é menos coñecido, que sería o da Brexa, Carral é moi conocido porque hai moitas cosas con denominación Brexe, e desemboca no Mero, que é un río que tamén nos vai para Cecebre, xa empezamos a fiar a Coruña. Temos o Garcés, que seguramente o Valdebarcia, o Garcés, ese é o río que máis auga aporta a Cecebre, do que estamos bebendo, bueno, toda esta comunidade, unha comunidade a Coruña e a ciudad, casi 400.000 personas. Habrá xente con traídas particulares en todas estas 400.000, pero hai moitísima población vivindo dela. Xa non nombramos a Estrella Galicia e a Coca-Cola, que utilizan tamén estas aguas, e parece ser que Estrella Galicia presume de que o sabor da súa cerveza é peculiar e rico gracias a esta auga, non? O río Garcés en concreto, me vou centrar un pouco nel, porque volvemos ás brañas do Torreiro, que nos explicaron aquí os colegas, e sobre todo con esas imágenes tan chulas que nos fan. O río Garcés se alimenta de todos os pequenos regatos que temos por todo o Valdebarcia. Esos regatos, o de Mende, está afectado pola colocación dun eólico, o de Xontes tamén iría outro eólico, o de Freixedo, que non me quero olvidar de ningún, senón despois os veciños me den nombracho no meu. E despois, estes días que non sabía poñer o nome, dicía os de Quembre, pero se chaman os regatos do Castro, que están ademais vinculados con unha fonte mediciñal máxica de Santa Rosa, e todos volvemos aos vínculos de Ruibal, ¿no? Ese patrimonio, ese vínculo ca auga, esas sanacións que nos fai a auga. Xa non falamos de beber porque a maioría deses regatos son traídas particulares para todos os veciños do Valdebarcia. Despois hai outro río que vale lo conocer, é o río Villeira, que está vinculado, bueno, é o río que cando vades a costa da Egua, Miños do Batán, sonaos que hai unha ruta de senderismo moi bonita. Ese río está moi afectado, é un afluente do Garcés, e está moi afectado tamén na súa nacemento, tamén ten brañas, e está afectado pola subestación das Travesas. Dos eucaliptos xa non vamos nombrar, que xa nombraron os colegas, porque todas as brañas están afectadas por eucaliptos. Temos unha anécdota que outra das afectacións que estamos tendo nos nacimentos de ríos é un embalse reversible. Agora se puxo de moda isto de hidrógeno vinculado a balsa reversible, vinculado a eólicos, e ademais en Beirama temos outro bingo, porque nos tocan todos, que pretenden poñer unha reciclaje, non sei como chamarle, de purines de toda Galicia. Volvemos ao nacemento dos ríos, os que bebemos, para que asociedes tamén a falta de auga que vai haber, a pouca auga que vai haber, como decía o compañero Fernando outro día en Betanzos, a pouca que vai haber vai estar contaminadísima, e todo os nacimentos de ríos. Bueno, se me foi a pizza que nos quería dicir que a contestación, cando se alegou as nosas armas como asociacións pequenas, como xente que hasta ahora non sabíamos ni casi que era unha alegación, e protestar, ¿no?, por todos estes despropósitos que nos queren hacer a nosa terra, e as alegacións que se presentaron para ese embalse reversible. Coñecedes que agora en Meirama encheron, deixaron encher simplemente a auga onde estaba a mina, quere facer un embalse arriba para facer reversible con electricidade, facer electricidade subindo e baixando a auga. Pois a contestación de Augas de Galicia foi que, porque se alegaba que había unha braña, que había que protexer as brañas do Torreiro, e que non entendíamos como querían poñer aí ese embalse. A contestación de Augas de Galicia, surrealista, foi que ali non había unha braña, que ali había un eucaliptal. Entonces, doble delito. Se Augas de Galicia deixa poñer unhas brañas eucaliptos, malo. Tamén decir que esas brañas son recuperables. Se quitan eucaliptos e, como casi todo, e por desgracia, a naturaleza é máis rápida que nos, se vai recuperando se nós non estuveramos, probablemente todo sería máis sinxelo. E esa é a desproporción de todo, a desprotección que temos, porque además, mesma Augas de Galicia, que nos ten que protexer da auga que bebemos, da auga que necesitamos, da auga que sabemos que está escaseando e tal, nos di que non hai caso. Entonces,
Ese é a nosa defensa ahora mesmo na asociación, ese kilómetro cero que se está convertindo Meirama, en Crobas, estas brañas, a braña do Espíndolo tamén está ahora amenazada con outro parque eólico, se lle chaman Meirama 76, porque nos xogan cos nomes para marearnos. Non somos o parque eólico en Crobas, estamos totalmente en Carral, Xalo, Quembre, Barcia. O Meirama, pues todo o mundo sabe onde Meirama. En Crobas, eu creo que xogan cos nomes para despistar, para que ese vínculo que si temos os galegos á terra non o deixamos, porque ao mellor somos así de egoístas e así non sei, de pensar, bueno, por eso da auga, non? Que dice, está no xalo, petrólicos no xalo, non pasa nada. Pero que auga que estamos bebendo todos? Eu digo de bromas, eu acepto 4 eólicos como animal de compañía onde queirades, se é para a comunidade. Se vai a repercutir en nós, o propietario vai vivir relativamente un pouco mellor, xa que sea para ver, non para todos, pero desta maneira o que estamos vendo que non é para nós, é o grande, e sobre todo agora cada vez se van destapando máis cartas, estamos vendo xa empresas demasiado grandes que non teñen nada que ver con Galicia. Bueno, nada máis que contarvos, porque Rui Valls explicou maravillosamente todas as brañas. Non sei que vou dar paso ao vídeo. Vale. Que non paso ao vídeo que vai poñer. Vale, moitas gracias. A nosa cidade, A Coruña, rodeada de auga, rodeada de mar, pero ¿de dónde bebe a cidade da Coruña? O embalse de Cecebre abastece de auga potable a cidade da Coruña. E a auga que recibe, en gran parte, ven dos humedales do Montexado, do nacemento de regos que van a transcorrer ao río Garcés. Unha fonte de auga indispensable para distintos concellos e incluso para a cidade da Coruña. Os humedais e os nacimentos do rego, na súa inmensa maioría, sitúanse en zonas elevadas. Neste caso temos as brañas do Torrello, un enclave de humedais no Montexado. Distintas agresións durante moitos anos como plantacións de eucalipto ou preparación para cultivo e pastoreo fai que estes humedais de toda Galicia estén en risco. A isto temos que sumarlle a seca do 2022. Os humedais están en risco. Tan só contamos ca cuarta parte dos humedais que había en Galicia fai 100 anos. A auga de aquí en adiante vaise volver algo moi codiciado e moi importante, non só para o interese dos veciños próximos ao Montexano, sino para grandes vilas e mesmo para a cidade da Coruña. Ao contar con auga, os humedais tamén contan cunha rica biodiversidade, moita dela incluída no catálogo de especies protegidas. Exigir que se protexan os medios hídricos, a auga, a biodiversidade, en definitiva, os nosos humedais.
agradecer a Ecosistencia e a todas as entidades e persoas que están traballando por intentar conseguir que non se implante a enerxía eólica da maneira que se está facendo de maneira traballeira, descontrolada e deixada nas más das empresas privadas, sino que se faga con algo de raciocinio, respectando tanto os dereitos das persoas que viven no territorio como tamén respetando tenho que chegar un pouco máis alto como respetando o dereito das persoas que viven no rural como tamén o patrimonio natural e monumental que temos. Estou aquí, supoño, porque na charla que temos aí máis ou menos un mes en Betanzos, pois os dos participantes consideraron que o que dixen era de interés tamén nesta xornada, pero teño que admitir que vai estar máis centrado no tema da auga e dos servicios técnicos da Bisbarra de Betanzos. Pero, de alguma maneira, as conclusións son aplicables a outras zonas, como é o caso do Mera de Barcés, do Teixado e outras zonas de Galicia. Por outra banda, tamén quero comentar que teño un sesgo favorable a unha perspectiva científica, o sea, que me baseo na ciencia. Pero eso non significa, basarse na ciencia non significa ser tecno-optimista. Eu comentaba que tal a anécdota de que cando eu era cativo soñábamos con que no ano 2000 teníamos coches que voaban e podíamos chegar ás montañas que había no horizonte rapidamente darnos un paseo por ali e volver a hacer a casa. Sin embargo, estamos a finais do primeiro cuarto do século XXI e a preocupación é o prezo do combustible. A preocupación é que o coche que teño non me vai permitir entrar na Coruña cando teña que vir a un acto como este e cousas similares. O sea que eu non creo unha evolución que a tecnoloxía non resolva todos os problemas, como hai xente que dice, bueno, non hai que preocuparse por a crisis climática porque dentro de pouco os científicos van a topar algo que resolva. Dende que eu era novo, sempre se falaba que en 20 ou 30 anos se desenvolvería a enerxía de difusión nuclear que produciría cantidades suficientes de enerxía non contaminante, a enerxía que se produce no sol, transformando o hidróxeno en helio, pero ainda hoxe os científicos seguen dicindo o mismo, o sea que non é para mañá ter enerxía de baño. Entonces, a solución é adaptarnos ao que está acontecendo. Xa se falou antes de diversas maneiras, por exemplo, o tema da minería, dos metais preciosos, metais raros e fundamentais para a industria. Tampouco vou caer no fatalismo, pero quero salientar que sí considero que a crise climática é moi grave. A crise climática é de biodiversidade. Vou falar da auga como servicio ecosistémico que nos aporta gratuitamente a natureza en cada unha das bisbarras. E aquí o lógico é empezar explicando o que é un servicio ecosistémico. Utilizando unha definición académica publicada, por exemplo, en Fundamentals of Conservation Biology por Hunter James e Popescu, se define como un termo colectivo para o conxunto de valores instrumentais asociados con a natureza, tanto bens materiais como a servizos. Estean ligados máis estreitamente ou non aos ecosistemas, as especies ou os xenes. Por tanto, por exemplo, a auga pode ser un ben material, é dicir, nos cobran unha factura todos os meses por a auga que os consumimos, pero tamén é un ser que a natureza tamén, además de proporcionarnos auga, nos proporciona un servicio sistémico de purificar esa agua. Un bosque nos proporciona madeira, pero tamén ten outro servicio que é defender as madeiras fronte á erosión. E así podemos seguir con moitos outros servicios ecosistémicos que normalmente se califican en tres categorías: de aprovisionamento, de regulación e culturales. Outros llegan unha cuarta categoría que non soporte, pero é obvia que están nas outras tres categorías. Para
la importancia de conservar os servicios ecosistémicos significa ter que considerar a necesaria planificación do territorio respecto do que é a conservación do patrimonio natural. E aquí temos que remitirnos un pouco para atrás, que vai coincidir con o que falou Robert anteriormente. Todo o mundo sempre falar na Red Natura 2000, pero se cada non saber exactamente como nace a Red Natura 2000. Realmente nace no ano 1979, cando a Unión Europea promulga a Directiva de Aves. Esa Directiva de Aves era necesaria porque moitos países do norte europeo estaban protexendo as súas aves migratorias, as locais, pero tamén as migratorias, e atopaban que cando as aves marchaban para África, pois eran masacradas no sur de Europa, en España, en Italia, en Malta, en Chipre, etc. Entonces decidieron promulgar esta directiva de aves para que se conservaran en todo el territorio europeo esas poblaciones de aves. Esta directiva establecía a necesidade de proteger unhas zonas que chaman zonas de especial protección das aves, as CEPA, en todos os países. Cada país tiene que definir esas cepas para proteger as aves. Isto tivo, como dixen, bastante éxito, pero claro, se me preguntaba, bueno, que pasa co resto da fauna, cos mamíferos, reptiles, anfibios, peixes, etc., e coas plantas, e tamén cos animais. Entonces, no ano 1992, promulgase a Directiva Habitats para proteger o resto das especies de flora e fauna e tamén os animais. E cada país membro ten que establecer unha serie de espazos que se chaman